Co fin de dar resposta a unha vella demanda da flota local, a Consellería do Mar, a través de Portos de Galicia, ten moi avanzado un novo investimento no peirao de Portosín. Neste caso, trataríase da mellora do abrigo e ampliación de atraques no porto, cuxo proxecto orzamentado en 2 millóns de euros atópase á espera de informes do Goberno Central, imprescindibles para poder continuar avanzando coa súa tramitación. Uns pantalás para barcos de baixa eslora de cerco para aquí a Portosín, o cal evocaríamos moitos barcos do muelle, e sería un proxecto pionero do cal estamos á espera de que se empecen a facer esos primeiros traballos, xunto con un dique de abrigo que nos taparía todo o nordeste do muerto e facería máis cómodo o traballo e máis protección para os mariñeiros. Xa está proxecto feito, xa está confirmado, xa fai un ano, en principio teria que estar listo a finales do 24, vamos a dar hasta mediados do 25, pero sí, está feito, estou en contacto con eles, está xa facendo en talleres, despois iría a colocarlo. O dique de abrigo que queremos facer ali, ademais, ten moi moi bo sentido facer ese dique de abrigo, porque podíamos varar os barcos onde está o peirao da nave de Redeiras, porque agora está moi abatido polos ventos do norte, e conseguiríamos que ali tamén fora unha zona de atrac. Entón, pois é un proxecto que tamén xa viñera aquí a anterior consellera a presentalo, por necesidade da distribución da zona do puerto, e tamén é un proxecto que, eu creo que en pouco tempo será unha realidade. Non será o único investimento previsto neste concello en materia de infraestructuras portuarias. Portos traballa tamén no proxecto de construción dunha nova nave de Redeiras e na dotación de máis departamentos de usuarios en Porto do Son. Ambas actuacións supoñen un investimento previsto de arredor de 1,7 millóns de euros. Nos últimos anos, o municipio sonense recibiu tamén unha gran cantidade de fondos con cargo aos orzamentos da Xunta para acometer diversas obras de mellora tanto na lonxa de Portosín como tamén na de Porto do Son, que supuxeron un investimento total duns 430.000 euros. A actuación permitiu a renovación da cuberta das dúas rulas e o acondicionamento interior de varias estancias, entre as que se atopan tamén a zona de oficinas. Toda unha serie de arranxos que tiñan como a principal finalidade mellorar as condicións de traballo do sector profesional que opera a diario nas dúas lonxas.